Que tal, saúdos? Nesta noite de martes marchamos ata o concello de Vilagarcía xa na conta atrás para esa cita coas urnas do vindeiro domingo, deste vindeiro 26 de maio. Antes de nada, saiban que dende a súa casa poden participar e interactuar connosco a través das redes sociais, a través do Twitter, empregando Cancelo Contrastes Vilagarcía. Estaremos encantados, como sempre, de recibir as súas achegas sobre o que aquí aconteza nos vindeiros 90 minutos de debate. Imos xa a presentar os protagonistas desta noite. Aquí a miña dereita o candidato á reelección, o candidato do Partido Socialista, Alberto Varela. Boas noites. Boas noites e gracias por convidarnos. Candidato do Partido Popular, Alfonso Gallego. Boas noites. Buenas noches. Candidato de Vilagarcía en Común, Jesús López. Boas noites. Hola, boas noites. E por último, candidata do Bloque Nacionalista Galego, Lucía César Veloso. Moi boas noites. Boa noite. E benvidos os 4 a este debate electoral que dedicamos ao seu concello, o concello de Vilagarcía. Dito isto, marchamos ata a capital de Arousa na procura de máis datos. O concello de Vilagarcía na comarca do Salnés ten unha superficie de pouco máis de 47 km². A localidade está dividida en 13 parroquias, tendo como principais núcleos a propia cidade e as localidades de Carril e Vilaxoán. A poboación no concello mantense na contorna dos 37.000 habitantes. Na actualidade contabilízanse 37.719, segundo datos do Instituto Nacional de Estatística. Nas eleccións do vindeiro domingo, os vilagarciáns terán que escoller 21 concelleiros, os mesmos que na actualidade. Nos comicios de hai 4 anos, o PSDG desbancou o PP e converteuse de novo na forza máis votada. Os socialistas fixéronse con 8 actas. O PP, en retroceso, pasou dos 10 aos 7 representantes. Esquerda Unida acadou os 3 concelleiros, mentres que o BNG perdeu representación, quedando con 2. Por último, na corporación emerxeu unha nova formación, Somos Maioría, cun único edil. Deste xeito, os socialistas recuperaron o poder na capital arousa 4 anos despois de perdelo. O popular Tomás Fole entregoulle o bastón de mando ao socialista Alberto Varela á fronte dun goberno en minoría. Atendendo o número de votos, o PSDG recibiu o apoio de 6.221 vilagarciáns. O PP sumou 5.338 papeletas e Esquerda Unida contou co respaldo de 2.820 electores. 1.676 veciños escolleron o BNG, mentres que Somos Maioría fíxose co respaldo outros 1.499. En canto á participación, hai 4 anos superou lixiramente o 79%, 4 puntos menos que no 2011. Agora que temos en riba da mesa todos os datos, deixenme aclararlle unha cousa. Os convidados desta noite foron chamados baseándonos na representatividade xurdida hai 4 anos nas eleccións do pasado ano 2015, pero ademais das opcións aquí presentes, o vindeiro domingo poderán atopar nos colexios electorais outras papeletas, a de Ciudadanos, por exemplo, a de UPyD, a de María da Vila e tamén a papeleta de Vox. Dito isto, imos coa primeira rolda de intervencións na que cada un dos 4 candidatos aquí presentes se poderá dirixir a toda a audiencia de Canal Rías Baixas e, por suposto, os seus veciños e veciñas. Ten a palabra o candidato do Partido Socialista por ser a forza máis votada nas pasadas eleccións do ano 2015. Ten por diante 60 segundos aquela cámara. Ben, boas noites a todas e a todos. Graciñas, antes de nada, a Canal Rías Baixas por darnos esta oportunidade de debatir e confrontar ideas. Fai 4 anos nos presentamos co compromiso de reactivar Vilagarcía, porque o anterior goberno, o Partido Popular, tiña a cidade adormecida, unha cidade con conflitos constantes, con protestas veciñais, con colectivos manifestándose no pleno, unha cidade, en fin, a fin de contas, dormida. E dixemos que había que reactivala, dixemos que queríamos unha Vilagarcía máis humana. Durante estes 4 anos se humanizaron 30.000 metros cuadrados de espacios públicos. Dixemos que queríamos unha cidade máis igualitaria, máis social, e se incrementou o orzamento dos servicios sociais nun 90%. Dixemos que queríamos unha cidade máis dinámica e proliferaron eventos pola cidade durante todos estes 4 anos. Eso todo, ademais, coa Xunta de Galicia pois xogando a contra, con débedas importantes para Vilagarcía de Arousa, como é o Centro de Saúde. Aún así, traballamos e seguiremos traballando por unha Vilagarcía para que todos podamos vivir mellor. Grazas, señor Varela, e ao momento da intervención, da primeira intervención do candidato do Partido Popular, por diante ese 60 segundos a aquela cámara. Buenas noches. En primer lugar, saludar a los candidatos aquí presentes y, por supuesto, también a los que no pueden estar aquí, y dar las gracias al canal Rías Baixas por cambiar la fecha de este programa, que en principio coincidía con la festividad de Santa Rita. Creo que los políticos debemos ser los primeros en respetar las fiestas y las tradiciones de nuestra ciudad y de nuestros vecinos, así que muchas gracias por ello. Me presento a la alcaldía con un equipo joven y muy renovado, con un gran reto: bajar la elevadísima tasa de paro que tiene Vilagarcía en estos momentos. Mis años como presidente en la Cruz Roja, en la comarca del Salnés, me enseñaron que la mejor forma de ayudar a un vecino
es consiguiéndole un puesto de trabajo, y ese será nuestro principal objetivo. Muchas gracias. Gracias, señor González. Minuto inicial, pero candidato de Vilagarcía en Común, 60 segundos, a que la Cámara. Pois moi boas noches, gracias ao Canal Rías Baixas por convidarnos a participar neste debate, aos que nos acompañan nel. Eu represento a Vilagarcía en Común, a suma de dúas forzas que actualmente teñen representación no pleno da corporación, Esquerda Unida e Somos Maioría. Suma porque queremos sumar, levamos 2 anos xa traballando xuntos, presentando iniciativas no Concello, iniciativas que foron aprobadas pero que logo non teñen a súa materialización na vida das persoas, porque non se levan adiante, porque o goberno local bloquea aquelas iniciativas que de verdad non interesa ou non ten vontade de facer. É unha candidatura que se presenta con ilusión, con experiencia, con persoas que son como os nosos veciños e veciñas, que non precisan da política para manter un traballo, un posto de traballo para seu, e que en todo momento teñen un proxecto de vida. Nós entendemos que Vilagarcía non pode resignarse a ser unha cidade dormitorio, e falar de humanización de Vilagarcía é falar de benestar, e eso nestes 4 anos non cambiou, nen nos últimos anos. É momento de que forzas que veñen a traballar polos traballadores se poñan ao frente. Gracias, señor López. Imos co minuto inicial da candidata do Bloque Nacionalista Galego, 60 segundos, a que la Cámara. Moi boa noite. O BNG presentase ante a cidadanía coa satisfacción de 4 anos traballando de xeito serio e rigoroso para os veciños e veciñas, poñendo sempre por diante os seus intereses, coa convicción tamén de que outra Vilagarcía é posible, porque creemos na capacidade das vilagarciáns e dos vilagarciáns para transformar Vilagarcía na cidade amable e respetuosa coas persoas, cun servizos públicos e funcionais que respondan ás necesidades reais de todos os veciños e non só no centro urbano, porque creemos nos nosos sectores productivos e nas súas potencialidades, na cultura e no deporte como motor económico, nunha vila máis verde, planificada de xeito medioambientalmente sostible, na recuperación do patrimonio da memoria, no sector forestal como parte fundamental da vila, porque temos un proxecto de futuro artellado dende unha perspectiva de xénero, inclusivo, innovador, que convertiría Vilagarcía nun concello de referencia. Nós creemos en ti e na túa capacidade. E ti? Gracias, señora Veloso. Bueno, pois completada esta primeira rolda de intervención, se lles parece, falamos dos primeiros contidos que nos ocupan esta noite: urbanismo, infraestructuras e tamén dotacións de servizos públicos. Voulle preguntar ao candidato á reelección pois polo seu proxecto de humanización de Vilagarcía, do centro de Vilagarcía, e preguntarlle se está satisfeito co traballo feito ata agora. Ben, ata esta noite tendremos a posibilidade de ver claramente dous modelos moi diferenciados, o que defenden outras forzas, o que tratarán de explicar, o que leva tempo defendendo o Partido Socialista para Vilagarcía, porque todas as humanizacións que se realizaron no noso Concello ten a marca e o signo do Partido Socialista. Nestes 4 anos, como decía ao principio, pois humanizaron 30.000 metros cuadrados de espacios públicos, donde antes había asfalto e había vehículos, pois agora hai nenos e nenas xogando nas rúas, hai persoas maiores sentados nos bancos e convivindo e charlando, máis zonas verdes, pero o modelo que defende o Partido Socialista, que ademais se estende a todas as zonas do noso Concello, como teremos a oportunidade de decir despois, ten outras partes, non solamente son humanización, non solamente mellorar espacios, todos os cidadáns ven que se está producindo un cambio importante na nosa cidade, pero isto ten que vir completado, este modelo, con outras apostas moi claras. Ten que haber unha aposta decidida polo transporte sostible, por iso o Concello reactivou algo que deixou de poñer en marcha o Partido Popular, deixaron amoreadas as bicicletas do bike nos baixos do auditorio, se puxo en marcha, se apostou e se investiu cartos en mellorar as liñas de autobuses, aportando 65.000 euros ao ano por parte do Concello, sin a axuda da Xunta de Galicia. Se puxeron en marcha aparcamentos disuasorios ao longo de toda a nosa vila, ao longo de toda a nosa cidade, pero que ademais este modelo, como decía, non é exclusivo, todo o mundo ve as obras de Plaza Galicia, Plaza Independencia, que está rematando, Matosiños, etcétera, etcétera, pero que tamén se chegou con este modelo a Vilaxoán con Vázquez Leis, a Carril con Cervantes, o benestar, eses espacios, recuperar eses espacios públicos, o queremos para todo o noso Concello. Pois a ver que opina o candidato do Partido Popular. Bueno, primero decir que humanizar no es llenar Vilagarcía de hormigón, que es lo que ha hecho el Partido Socialista. Y las calles, incluso lo dice la policía local, las calles peatonalizadas, como dice la palabra, son para los peatones.
Y por las calles de Vilagarcía te encuentras bicicletas, patinetes, monopatines, que lo que hacen es que nuestra gente mayor y nuestros niños tengan peligro. Porque si tú estás paseando con un niño que tiene 3 años y le pasan las bicicletas por los lados o los monopatines, pues son zonas peligrosas. Así que hay que humanizar las calles con un criterio y con un sentido. Hablando de infraestructuras, es uno de los grandes fracasos del señor Varela ha sido el no haber sacado adelante el PESON, además siendo el asesor de urbanismo y tenía una conselleira arquitecta. La revisión fue contratada por el PSOE en el año 2008, o sea, hace 11 años. Y de aquí me paso al rural, que ha sido el gran abandonado en estos 4 años. Tenemos vecinos a los que no les llega el alcantarillado en el año 2019, que esto tendría que ser una auténtica vergüenza para todos los vilagarcianos y para nuestro alcalde. Nosotros nos comprometemos a solucionar este problema en todas las casas que cumplan con la legalidad. Muy ben, pois imos con Vilagarcía en Común. Bueno, pois evidentemente está ben facer propaganda das cousas que se fixeron e chamarlle as cousas polo que non son. Xa dicen ao principio que humanizar unha vila ten outro significado. Atribuir condicións humanas ás cousas pois é para nós imposible. Solamente as persoas e a vila no que seu conxunto poden ofrecer unha situación humana ás persoas, non o feito de quitar o asfalto para que a xente poda camiñar, porque se consigue eso, camiñar e poder acceder. Pero se fixo sin pensar que Vilagarcía é máis alá que un casco urbano. Vilagarcía ten moitos, como se decía no vídeo de introducción, 13 parroquias situadas na súa contorna e que precisan ir a Vilagarcía a facer as súas compras, tramitar as súas xestións no Concello e ir ao centro médico. E non se fixo nada para que cando lle poñemos barreras a Vilagarcía, porque tuvo unha barreira situada no centro de Vilagarcía que separaba o norte de Vilagarcía co sur, a banda do mar, e había que rodeala polo perímetro para chegar a alguna das zonas, non se fixo nada ata que obligados pola presión dos comerciantes da zona, se fai unha improvisación e se cambia o sentido de tránsito de alguna das rúas para paliar ese efecto negativo da falta de previsión. Antes de levantar o asfalto e poñer as beiras rúas, o cemento, o que se queira poñer, temos que dar esa mobilidade sostible que apuntaba o señor alcalde, pero en forma de transporte público eficaz. Moitas das parroquias que temos en Vilagarcía reciben un paso de autobús cada tarde. Por lo tanto, eso non son alternativas a coller o coche. Hai que poñer as alternativas e logo poñemos as rúas peatonalizadas. Porque senón, como decimos nesta terra moi ben desde fai moitos anos, poñemos o carro diante dos bois e non vamos a conseguir nada máis que entorpecer o día a día. Proba desa improvisación é que levamos 8 meses no cruce da rúa do Tortorón con a Alexandre Cerecedo con uns semáforos encima dos bloques de hormigón. Evidentemente, faltou planificación. E non nos digan que falta todavía sacar a contratación, a licitación para comprar uns semáforos que parece ser que son a custe de ouro, non? Máis que semáforos. Por lo tanto, nos compartimos un modelo de cidade nese sentido, pero os pasos que se están dando van máis pensados en facer as obras, que por certo mencionou 2 prazas e logo un etcétera, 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 co cal limitamos a inversión a esas 2 prazas. Imos co BNG, que ainda temos que escoitar. Ben, gracias. O BNG, lóxicamente, ten que defender un modelo de cidade peonil, pensado para as persoas, cun trato amable e respetuoso para as persoas, pero si entendemos que ten que ser unha peatonalización e unha cuestión, un proxecto planificado. Por que digo planificado? Porque precisamente sí que é certo, e iso é innegable, que houve problemas no tráfico, unha vez se cerraron determinadas rúas e que despois se redireccionaron carrís do centro, pois porque precisamente ou non estaban contemplados ou non se preveía ese problema inicial. Ademais é que non só se deben planificar o tema do transporte, que como decía o compañeiro de En Común, é fundamental. Xa non é só o transporte público, sino o acceso dende calquera punto da vila, de xeito seguro, tanto a pé como en bicicleta. A día de hoxe, son moitas as parroquias que teñen moitas dificultades para poder chegar de xeito seguro e xa non falemos en transporte público. Do mesmo xeito tamén entendemos que ten que haber unha planificación do abastecemento enerxético e das liñas de alta tensión. Neste punto tamén queríamos destacar que nos parece fundamental que as administracións xa teñen que empezar a cortar os tratos coas grandes eléctricas da capital, cando temos cooperativas no noso país que permiten a participación dos cidadáns e dos veciños e que permiten que haxa un trato moito máis sostible
e beneficioso para os veciños e para as veciñas do que son os trazados, aparte de medioambientalmente e físicamente moito máis respetuosos. Bueno, convidos a que agora, xa que cada un de vostedes puxo sobre a mesa as súas cartas, pois que abran o debate, que dialoguen entre vostedes tamén, porque supoño que será moito máis provitoso para os veciños e as veciñas de Vilagarcía. Iso non quere dicir que poidan apropiarse dos turnos de palabra dos demais, pero si poden achegar ao seu parecer aos argumentos que os seus adversarios estean pois lanzando nese momento. Devolvolle a palabra ao candidato do Partido Socialista. Moitas gracias. Esta noite, evidentemente, pois entendo que todos os restos das formacións políticas pois se dirixan a min como candidato, pero como alcalde responsable da xestión, pois que é o que teñen que facer. Intentarei explicar todas as cousas que xurdan neste debate, aínda que vai a ser difícil poder respostar a todas. Solamente dúas pinceladas do que se falaba aquí. Sorpréndeme que o Partido Popular poida falar do plan xeral cando realmente todo o mundo sabe, os técnicos, os traballadores do Concello, o persoal que fixeron foi deixalo nun caixón. O traxecto do plan xeral desde que está este goberno foi público e se sabe dende o principio. Respecto ás críticas do Formigón, que curioso, decir, a primeira obra que se fixo aquí en Formigón, en Vilagarcía de Arousa, foi a beirarrúa que hai delante da comandancia da Mariña, supoño que lle soa, e talando os árboles. Esa foi a primeira. E non se fai por un criterio, eu a comparto, non se fai non o de talar os árboles, se fai por un criterio de accesibilidade e durabilidade. Dende logo o modelo que defende o Partido Socialista, que, repito, non é novo, non é de agora desta legislatura, anteriormente foi Rei da Viña, anteriormente foi Castelao, eu lembro tamén, o decía outro día, outra formación política, o Partido Popular, que cando se peatonalizaba Rei da Viña, recollía enquisas por Rei da Viña polos comercios para tratar de xerar unha polémica, e ti dille agora aos comerciantes de Rei da Viña, de Castelao, de todas as rúas peatonalizadas, que vas a revertir o modelo. Dende logo, nós non o vamos a facer. En canto ás infraestructuras que se fixeron, pois por suposto que hai algunhas moi visibles, como Plaza de Galicia que está rematada, Matosiños, Praza de Independencia que está a piques de rematar, algunhas que están empezadas, pero probablemente, e se hablamos de infraestructuras, unha das cousas máis importantes que fixemos como goberno municipal, esa escola infantil de Vilaxoán, que é unha infraestructura moi importante para este concello, colaborar en aquelas cousas que a Xunta de Galicia non atendeu, como podido ser o comedor do Piñeiriño, o xinasio do Rubiáns, etcétera, etcétera, etcétera. Partido Popular. No sé si este debate sobre la Xunta de Galicia, sobre el Concello de Vilagarcía. Al final creo que firmaron un convenio con la escuela infantil con la Xunta de Galicia, y la Xunta de Galicia va a cumplir, por lo cual creo que tenemos que hablar de Vilagarcía. Y por mi parte no me voy a dirigir al señor Varela como alcalde, me voy a dirigir a los ciudadanos. Nosotros llevamos en el programa una obra que puede ser un antes y un después de Vilagarcía, algo que el señor Varela prometió en su programa electoral, pero que incumplió en su gran mayoría, que era abrir Vilagarcía al mar. Nosotros lo vamos a hacer con un proyecto que es Compostela 2M21 en su primera fase, que eliminará el muelle del ramal para reutilizarlo, para ampliar el espigón del muelle de pasajeros sobre el que se prolongará la playa, consiguiendo una playa que aumentará en 1.500 metros, con carril bici, con zonas deportivas, con playa de agua salada, zona infantil, pero sobre todo lo mejor, se mejorará la calidad del agua, que es uno de los problemas que tiene en estos momentos la playa de Compostela, que sale en todos los periódicos y que es una vergüenza que se cierre 2 o 3 veces al año, y una de las grandes preocupaciones que tienen los parquistas de carril, porque han bajado de zona A a zona B y están muy preocupados por poder bajar a la zona C. Bueno, lembrolles que poden intervir cando vostedes considera pedir a palabra ao candidato do Partido Socialista. 20 segundos, imos con Vilagarcía en Común. Solamente unha cousiña, porque isto xa yo escoitei outro día noutro debate, noutro medio de comunicación, o portavoz, o representante, o candidato do Partido Popular, o candidato do Partido Popular, isto é un informe da Xunta de Galicia, do ano 2012, respecto á calidade da auga. O pode ver, e se non lle dou ao presentador en canto acabe o programa, pode observar. Ano 2012, Praia Compostela, insuficiente. Ano 2013, Praia Compostela, suficiente, gobernaban vostedes. Ano 2015, goberno Partido Socialista, Praia Compostela, auga
calidade de auga, excelente. No se lo cree ni usted. Non me vou a repetir, ano 2016, 2017, 2018. É dicir, levamos 4 anos seguidos, 4 anos, pero dígalle aos seus, é a Xunta de Galicia a que está dicindo que a calidade de auga... No se lo cree ni usted porque salen todos los medios de comunicación que el agua es deficiente. Imos con Vilagarcía en común. Sí, remata. Bueno, quería decir que evidentemente, primeiro, este debate para dirixirnos aos veciños, solamente para dirixirnos a cada candidato ou incluso candidato á reelección. Pero é certo que se están dicindo varias cousas que son significativas. Cando un candidato dun Partido Popular di que se sorprende porque no século que estamos hai todavía vivendas que non tienen servizo alcantarillado, e digo, oye, máis, hubo unha época na que o goberno foi do Partido Popular, esas casas posiblemente xa existían e non se fixo nada. E digo, oye, máis tamén, tanto o candidato do Partido Popular como o candidato á reelección do Partido Socialista. Non solamente un problema que se dá nas casas do rural, temos casas moi pretiño do centro urbano de Vilagarcía que están demandando de fai anos, dende que xa gobernaba o Partido Popular e o Partido Socialista, conexión a traída da rede de traída de auga pública, e nada teñen. Por lo tanto, é certo que volvemos ao capítulo de promesas que van a estar na cola das promesas que son para enganar a xente, convencelos con grandes proxectos, como acaba de mencionar vostede, o 2M21, non? do Mollo de Ramal, pero que xa temos varios á cola. Castragudín está esperando pola playa fluvial, o Parque da Concha está esperando polo parque acuático, xa temos unha promesa de 2 piscinas de agua salgada para a playa da Compostela, cando de verdade o que temos que velar é para que esas aguas, e é certo que di o señor alcalde, de que temos de agua excelente, sigan así, porque esa é a mellor piscina de agua salgada que temos en Vilagarcía, é a piscina Ría de Arousa. Eso é o mellor que temos que conservar. Non engaden valor, non solucionan os problemas, non humanizan a vila. É verdade que todo eso podía estar moi ben, podemos traballar no ornamental de Vilagarcía, sí, pero hai moitas familias todavía, e de feito o dato máis preocupante que arroxaba o propio alcalde é que incrementaron un 90% a inversión en asuntos sociais, en asuntos sociais, na Consellería que ten que solucionar os problemas das familias. E temos que empezar por desas familias un estado de benestar, e de xusticia e de igualdade de trato entre cualquier lugar do noso concello. Aí empezaremos a ver a Vilagarcía humanizada. E para iso temos que poñer en marcha o traballo que hai que facer. Do vai-vai, mobilidade, home, eu creo que o vai-vai non é precisamente un servicio do que debamos presumir neste momento. Creo que non. Deberíamos, pero eu non vexo a ninguén en riba dunha bicicleta do vai-vai. Toca yo Venega. Ben, a min sorpréndeme precisamente que sexan Partido Socialista e Partido Popular quen fale de saneamento, porque se fala por unha parte do saneamento das vivendas e por outra parte do saneamento da ría. Para o saneamento da ría hai fondos europeos que nin Partido Popular nin Partido Socialista tiveron a ben solicitar cando temos problemas ben serios de saneamento e onde temos unha ría enormemente productiva, a máis productiva do mundo, que está infrautilizada precisamente por non ter un saneamento. Podría estar empregando agora mesmo máis do dobre das persoas que ten, non só nos parques de cultivo, sino tamén nos lombos, ou nesa praia de Compostela que algúns queren convertir precisamente en proxectos faraónicos, e que temos que ter claro por que apostamos. Si polos sectores productivos, pola convivencia lóxicamente, coa actividade de esparcimento, que son os que reactivan a economía e o sector fundamental que temos a día de hoxe en Vilagarcía, ou porque veñan, non sei, 2 meses de verán aquí os turistas a subirse nunha noria ou a bañarse en piscinas de auga salgada. Por outra parte, cando falamos de saneamento no que é dentro da vila, a propia Unión Europea hai anos que mandou fondos para o saneamento, e é máis, a día de hoxe, según directrices europeas, ningunha casa debería non ter saneamento a día de hoxe. O que haberá que preguntar é que pasou con eses fondos. Si se solicitaron, se non se solicitaron, ou en que se empregaron. Por que non chega a rede de saneamento a unha escola pública como a Escola de Aralde, por exemplo? Bueno, pois a cuestión do rural, que xa falaban algúns de vostedes ao longo destes primeiros minutos do debate, pois tamén lles quero preguntar sobre esta cuestión, sobre a atención recibida nos últimos anos, ao caso do candidato á reelección, e tamén sobre as propostas que teñen neste sentido. Vai ser unha rolda un pouquiño máis áxil, de pouco máis dun minuto por formación. Sí, eu quería, antes de responder, porque volveremos a falar do rural,
Dende logo, sorpréndeme que o candidato do Partido Popular, presentando ese megaproxecto, fale de abrir o mar cando o que están facendo é poñendo máis barreiras, poñendo máis recheos e facendo unha especulación urbanística que non sabemos moi ben a quen vai a beneficiar. Dende logo, a atención ao rural por parte do goberno municipal durante estes 4 anos non temos máis que ir a todas as parroquias que estamos visitando, que visitamos ao longo dos 4 anos, para decir que dende logo se notou moitísimo a diferencia. Cando antes solamente se cortaba a maleza unha vez ao ano e coincidindo cas festas, agora se corta 3 veces ao ano. Cando antes, durante estes anos, se puxeron 1,5 km de tuberías de saneamento. Se fixe un esforzo moi importante, se cambiaron a metade das bombas. A atención a rural, cubrindo demandas históricas tamén, por exemplo, o proxecto outro día estando en Galán, se lle presentaba aos veciños, o proxecto xa está, a diferencia que nós como xestores xa sabemos que están os fondos, por exemplo, para as casas de Pedramogueira, que eran 10 vivendas, que lle dou a razón a portavoz do BNG, que non poden estar sin saneamento e por eso se vai a solucionar. Partido Popular. Bueno, comentarle a Suso que parece un poco mentira, que lo sabes perfectamente que en 20 años de gobierno, en los últimos 20 años, 16 han sido del Partido Socialista y 4 del Partido Popular, por lo cual me imagino que en la parte proporcional tendremos mucha menos culpa de lo que ha pasado. Después, el BNG propone algo del proyecto de Compostela 2021, que es eliminar el muelle del ramal. O sea, vamos a ver, proyectos faraónicos. Podría ser también si en los años 70 le planteas a alguien que en la zona en la que se hacía la antigua Fesdega, pues hoy en día tuvieras un parque Miguel Hernández maravilloso, con un auditorio espectacular, con una zona TIR maravillosa. Insisto. Y la verdad es que las cosas... O BNG propón a eliminación do molle do ramal para recuperar as correntes que precisamente van a favorecer o saneamento da ría, como así non lo trasladou a plataforma de defensa da ría, e non como fixo o Partido Popular, que ten precisamente a cargo do Porto denuncias precisamente por empregar ou facer vertidos no propio Porto, ou permitir que a día de hoxe sigan estando uns depósitos de ferrazo cando hai tempo que debían estar fora dali. Voulle dar un exemplo que seguro que lle soa dunha operación parecida a que propón o Partido Popular actualmente. Fai moitos anos, resulta que a illa de Cortegada, en vez de pertencer ao pobo de Carril, se deu a iniciativa privada e costou moitísimos anos e tivo que ser, cando gobernou o Partido Socialista co BNG, cando se recuperase a illa de Cortegada para o pobo de Carril. Aí tamén pareceu aquel momento que era un proxecto importantísimo, que fixeron é quitarlle a xente o que era deles. Abrir a fachada ao mar é xusto o contrario, é non poñer máis barreiras, é reformar o paseo marítimo, o noso paseo marítimo, é mellorar a calidade da auga. Lo respondo porque es de coña, porque usted lo llevó en su programa, abrir Vilagarcía al mar, y no ha hecho absolutamente nada en 4 años. ¿El Concello de Vilagarcía tiene concesiones administrativas? ¿Sí o no? Usted sabe que la colaboración del puerto... ¿Tiene concesiones administrativas? Las mismas que del Concello hacia el puerto. Usted, en su programa electoral, defendía que se debería poner en valor al puerto de Vilagarcía. Porque, como digo siempre, es Vilagarcía quien tiene un puerto, no un puerto que tiene una ciudad. Y usted, como alcalde, ha dejado de un lado al puerto. Y eso es imperdonable. Vilagarcía en Común. Pois é certo que decía o candidato ao Partido Popular, estuveron proporcionalmente unha parte pequena, pero esa parte non se notou nada de melloría no saneamento no rural, pero que o que decía o candidato á reelección, o señor alcalde, de que o rural aí estaba para visitalo, nós fomos a visitar o rural, falamos cas asociacións de veciños, e o que nos din non é de 3 limpiezas ao ano, alguno que nos asegura é que se limpia polas festas e cando se pide, porque se non se pide, nin tan sequera se acordan de que hai festa. Por lo tanto, non se pode defender un modelo que ten en conta o rural e que se fai inversión no rural cando non é certo. E a diferencia entre uns e outros nestes 20 anos foi casi nula. É iso que está percibindo a xente. Por iso a xente está farta deste tipo de promesas. Eu non digo que foran cousas beneficiosas a futuro, pero está farta deste tipo de promesas que non lle cambian a vida, non lle solucionan o problema que teñen no día a día, non lle pasa o transporte que o leva a Vilagarcía para evitar os problemas. Temos que rediseñar as rutas de transporte para que leven a xente aos lugares que teñen que ir sempre. Médico, Praza de Abastos, Concello, todo isto hai que facelo. Tiveron 20 anos uns e outros para facelo. Menos tempo, 4, pero en 4 tampouco se notou moito avance nese sentido. Sei que vostedes... porque temos 2 Vilagarcías de 2 velocidades, e
con eso temos que rematar xa. Sei que vostedes teñen moitas cousas que dicir, pero sinto dicirles que temos que facer un alto no camiño. Primeira pausa publicitaria da noite, de contado estamos de volta. Seguimos no Contrastes Vilagarcía, o 32º debate electoral nesta campaña aquí en Canal Rías Baixas. Agora imos falar de economía, de emprego, de sectores productivos e tamén de turismo. Dou a palabra ao candidato do Partido Popular e pregúntolle polas súas propostas para mellorar a economía local e tamén para fomentar o emprego no Concello. Primero presento aquí el libro blanco de Vilagarcía, que me imagino que será conocido por mis compañeros candidatos. De hecho, una de las instituciones que estuvo detrás de este libro fue el Concello de Vilagarcía. Y, por desgracia, han transcurrido 20 años desde que se hizo este libro. Es un análisis sectorial de la situación de Vilagarcía por sectores, con su correspondiente DAFO, deficiencias, oportunidades, fortalezas, etc. Y la tristeza es que lo haces hoy en día y te da absolutamente lo mismo. Vilagarcía no ha avanzado absolutamente en nada. Estaban avisando de que desaparecía la empresa conservera en la zona de Vilasoán. Desapareció absolutamente toda. Decían que nos estaban comiendo las papas en temas de turismo, Sansenso, Cambados, El Grove, que necesitábamos plazas hoteleras. El turismo ha desaparecido en Vilagarcía. Entonces, yo me pregunto, en estos 20 años, ¿qué se ha hecho para mejorar Vilagarcía? Tenemos un 19,30% de paro. A mí me parece muy bien las zonas peatonales, pero el principal problema que tienen los vilagarcianos es el paro. ¿Y cómo vamos a solucionar ese problema desde el Partido Popular? Pues por dos ejes. Uno, el turismo, que es, aunque digan 2 meses, pueden ser más de 2 meses, por supuesto, porque se puede desestacionalizar como se hace en muchos lados, y es hoy en día el principal generador de puestos de trabajo tanto en España como en Galicia, como en la comarca del Salnés, exceptuando Vilagarcía. Entonces, nuestra apuesta va a ser poner otra vez Vilagarcía en el mapa. Vilagarcía fue un referente hace muchos años, como Santander, como San Sebastián, la playa de referente para el norte de España. Ahora vivimos en una playa, tenemos una playa que no es digna, que la gente de Vilagarcía se va a la isla, al Terrón, a cualquier otra playa. Nosotros queremos tener una playa para que la gente de Vilagarcía se quede en Vilagarcía. A ver que dio candidato de Vilagarcía en Común. Pois vou empezar contradicindo estas últimas palabras do candidato do Partido Popular. Creo que a nosa playa é digna, non é digna a xestión que se está facendo da nosa playa e do noso mar. Eso é o que non é digno. Pero empezando polo principio deste punto, que é o emprego, creo que o problema de Vilagarcía, por suposto, que é o emprego. En este momento hai máis de 3.200 persoas buscando emprego en Vilagarcía. Temos unha particularidade na nosa vila e noutras, pero na nosa vila que nos compete hoxe temos a característica de que falta emprego e nos sobra chan industrial. É un pouco curioso, ¿no? Que alguén se conforme con generar chan industrial e van crecer as empresas como se foran champiñóns. Hoxe en día temos os polígonos industriais que son as grandes macetas da nosa comarca generando xestas e toxos e non empresas. Entonces o que hai que facer de Vilagarcía é poñer no mapa, sí, pero non nos resignamos a que nos poñamos no mapa somente como unha vila turística. Non creo que sea o mellor tipo de economía que podemos desexar para nosos veciños e veciñas. Eso ten que ser unha pata máis da economía de Vilagarcía, pero recuperar a industria. Temos unha das mellores industrias extractivas na nosa costa e todo eso logo temos que levar a transformarlo como se facía antes. Non se debeu deixar marchar de Vilagarcía empresas como a última que se foi, baixo un mandato do PP, foi Cuca, na contorna de Vilasoán. Unha fábrica que se podía manter e se podía haber traballado e feito traballo, aínda que sea, apostando pola economía social para que as mesmas traballadoras que fixeron de Cuca unha gran marca, porque era unha gran marca que representaba a Vilagarcía, fora, eso sí que era poñer a Vilagarcía no mapa, podíamos haber traballado con elas para que sigueran a súa actividade. É certo que seguimos con esos 3.200 e pico parados que tiñamos fai 10 anos. Vilagarcía non ten un proxecto de futuro, non podemos estar pendentes e resignarnos a que sexa unha cidade dormitorio. Por eso, a nosa intención é ir non solamente a ferias sectoriais de turismo, as que, por certo, hai que levar un proxecto baixo brazo. Non se pode ir solamente a pasear ou con 200 pins, máis ou menos. Temos que ir cun proxecto baixo brazo para poñer a Vilagarcía nese mapa de turismo. Pero temos tamén que ir ás ferias sectoriais, falar coas centrais patronais que andan buscando ubicacións para empresas. Hai empresas buscando ubicacións, están mirando para Marín. Eu pregunto por que Vilagarcía non puxa por ser un sitio para que as empresas miren. Démoslle chan, facilitemos a formación dos traballadores que tienen que necesitar as empresas, facilitemos impostos e xeneremos calidade de vida. Ese é o primeiro paso para humanizar. Vénega.
Ben, pois desde o BNG levamos xa 4 anos traballando e apostando firmemente por sectores productivos como o sector forestal. Creemos que en Vilagarcía temos unha situación privilexiada, temos a ría máis grande e máis productiva e, por outra banda, temos máis de 1000 hectáreas de monte mancomunado. E temos a grande sorte de que temos comunidades de montes e agora unha mancomunidade impulsada, por certo, polo BNG, igual que as partidas que agora o Partido Socialista leva no seu programa, tamén foron impulsadas polo BNG, que están dispostas a poñer a producir ese monte. Hai moitos proxectos debaixo da man. Teñen proxectos de silvicultura, de traballo con biomasa, de tratamento de árbores micorrizadas, froiteiras, de transformación, incluso proxectos probables de empresas de transformación dese produto, de chegar a acordos coa hostelería local para poder abastecer pois a propia hostelería a través dos propios veciños e veciñas da produción. Iso por unha banda, por outro, dixeno antes, temos a ría que o problema fundamental é o seu saneamento, ademais de que, bueno, como ben sabedes, temos a ameaza de proxectos como o da megaminería de Touro, ou con problemas como os encoros nos ríos de Porto de Mouros, que no momento en que abren pois as súas comportas, de xeito indiscriminado, sin contar co sector marisqueiro, pois fan que a mortaldade do marisco pois sexa un problema, non? Poderíamos seguir falando tamén de, bueno, porque empresas como Fundiciones Rei non se lle facilita o poder trasladarse ao polígono de Pousadoiro, onde ten unha parcela e onde podría medrar e contratar máis xente, cando foi precisamente pois a Xunta quen decidiu asentar detrás dunha fundición un servicio como un hospital público, non? Candidato do PSDG. Ben, a min tamén sorpréndeme que o candidato ao Partido Popular fixera referencia á perda de postos cando foi o de Cuca, porque precisamente naquel intro que estaban esperando os traballadores, en outros casos que tamén non hai por que lembralos aquí, pero son moi coñecidos por todos, o que se estaba esperando naquel momento era que o anterior alcalde pois dese un paso fronte e tratase de impedir esa perda de postos de traballo, pero non foi así. Eu que si me gustaría explicarlle a todos os televidentes e, por suposto, o candidato do Partido Popular que falaba do paro, mire, este era o índice do paro cando gobernaba o Partido Popular en Vilagarcía de Arousa. Por enriba, en todos os anos de cando goberna o Partido Socialista. Eu poño un gráfico bastante máis sinxelo para que se entenda bastante mellor. Dicir, a taxa de paro no 2015, cando acollemos nós, estaba no 25,54 e agora está no 19,31, é dicir, non é certo que houvese todos estes anos os mesmos parados en Vilagarcía. E eu así, como alcalde, de logo, non podo estar satisfeito agora que me veña alguén do Partido Popular a falar do paro, pois cando menos sorpréndeme. O que ten que facer Vilagarcía, dende logo, é apostar por industria e despois seguro que podemos falar un pouquiño de industria, pero dende logo tendo en conta a realidade o que é o principal fonte de ingresos de Vilagarcía, que é unha cidade principalmente de servicios, co 72% da nosa economía do sector servicios, e dende logo ter unha cidade máis atractiva, máis humana, máis vivible, atrae xente, beneficia ao noso comercio local e a xente que quere vir a Vilagarcía. Facer unha cidade máis dinámica, falaba fai un momentiño, escoitei por aí, desestacionalizar o turismo, pois iso é facer eventos durante todo o ano, como Vila Blues, como Clas Clas, como agora Bermú, como Festival Curtas, etcétera, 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 ou os magníficos torneos que tenemos de iniciativa privada. Fomentar a actividade ferial, que estaba esmorecida porque o Partido Popular deixou-na esmorecer. Ter unhas praias, dúas praias con bandeira azul. Apostar polo turismo verde. Estes días, precisamente, comenzaron as obras da Vía Verde, que se leva pelexando moito tempo, non solamente polo Concello de Vilagarcía, senón Caldas e Portas. Bueno, varios sectores, como por exemplo o sector industrial, o sector comercial, sen dúbida moitos aspectos que poden incentivar o desenvolvemento económico da localidade, poden seguir falando de emprego, pero eu sumo tamén a cuestión dos sectores productivos, saber que compre e impulsar no Concello de Vilagarcía. Cando queira. Tengo que hablar del PSOE y del paro. O sea, quien nos metió en la crisis fue el Partido Socialista, eso es evidente y lo sabe toda España. Que el paro haya bajado haya sido por medidas que ha tomado un gallego desde el Gobierno de España, que es Mariano Rajoy. ¿Qué medidas ha tomado el Concello de Vilagarcía
para crear puestos de trabajo. Que yo sepa, solamente ha creado uno, que es el secretario del alcalde. O sea, que no me venga ahora con esos gráficos, porque esos gráficos son iguales para el resto de ciudades gallegas. De las principales ciudades gallegas, de las 8, que ahora somos la 9ª, por desgracia, somos el que tiene la tasa de paro más alto. Y eso a un alcalde le debería de dar vergüenza, porque como dije antes, uno de los mayores problemas que tenemos, el principal problema que tenemos, es la tasa del paro. A mí me da lo mismo que sea el 19,31 o el 20 o el 15, pero es que lo mejor que se le puede dar a nuestros ciudadanos no son, sí, claro, por supuesto, calles peatonales, pero de las calles peatonales no vive la gente. Eu quería discrepar un momentinho. Solamente, permíteme un 20 momento, porque teño que segundos, decir con solamente Vilar unha García cousiña e parece unha falta de respeto o comentario que acaba de hacer o candidato do Partido Popular, pero, dende logo, nós o que non vamos a facer é enganar a xente, como están dicindo algúns, que van a crear 3.000 postos de traballo, 2.000 ou milagros que non existen, de logo non. O Partido Socialista non va a decir nunca que se van a crear 3.000 postos de traballo porque enganar a xente. Eso non se va... Permíteme que me explique, por favor. O que ten que facer un partido que quera fomentar que teñamos máis emprego en Vilagarcía, pois é dotar de máis solo industrial o noso concello. Por eso, na revisión do Plan Xeral están 240.000 metros cuadrados postos de ampliación, facer bonificacións fiscais ás empresas e, sobre todo, máis importante, que teremos tempo de falalo, mellorar as nosas conexións. Vilar García en Común. Por empezar polo final, que decía o alcalde, o das bonificacións fiscais a empresas para que se instalen en Vilagarcía, estamos de acordo. Ahora, facer máis chan industrial, cando acabo de mencionar que temos chan industrial sin utilizar, e que parece que a quen lle toca gobernar ten unha serie de catálogos e cada vez tira dun. Catálogo de polígonos industriais, catálogo de rotondas, catálogo de céspede artificial, e vamos por tendencias, non? Hai que ir un poquinho a raíz do problema. E nos decimos que se poden crear 1.000 postos de traballo, claro que se poden crear, hai que intentalo, porque o certo é que a toda agora, en 20 anos de goberno do Partido Socialista e do Partido Popular, non hubo políticas de emprego reais máis alá de fomentar alguna que outra subvención ou alguna que outra incentivo fiscal. Pero non hubo pelexa polos postos de traballo, porque é certo, se deixaron marchar postos de traballo. Apenas hubo un alcalde nesa época que se puxo a los traballadores. Pero vir aquí e presumir de que hubo un galego que fixo todo o que conseguiu para crear emprego en España, eu creo que foi o que condenou a precariedade a todo o territorio español. Pero vámonos centrar en Vilagarcía, porque a raíz do problema de Vilagarcía é que non podemos limitarnos a fomentar, temos que limitar as empresas. Eu non quero que as empresas que ahora están buscando lugares onde instalarse para fabricar componentes para os futuros coches eléctricos de Citroën en Vigo non miren para Vilagarcía, miran para Marín, miran para outros elementos, pero Vilagarcía non sale no mapa para eso, solamente para as playas. ¿Sabes cuál es el mejor gancho para traer industria a Vilagarcía? Pois que? Eu sí. ¿Lo sabes? Eu sí. ¿Cuál es? Pois decirlle que Vilagarcía ten todos os mecanismos e elementos importantes nunha vila que pode albergar empresas. Ten conexión por autoestrada, ten conexión por ferrocarril e ten conexión portuaria. Temos un polígono industrial que non está no término municipal de Vilagarcía, pero que seguro que se pone en marcha lle dá traballo a moitos veciños de Vilagarcía, a 3 minutos en camión dende o porto, porque non traballamos para que se instalen aí empresas de mercancía, de logística, para que ese noso porto tamén crezca. Vostede é empregado portuario, pode saber do que estamos falando nese sentido. Por supuesto, y te digo que el 75% de las importaciones y exportaciones que se realizan en España se realizan vía marítima, por lo cual la mejor carta de presentación que tiene Vilagarcía en estos momentos es decir que tiene un puerto de interés general, por lo cual cualquier empresa mediana o grande que se quiera interesar en suelo gallego va a querer instalada cerca de una autoridad portuaria, porque disminuye sus costes logísticos y es más competitivo un mundo global. Fíxese vostede como se fan as inversións. Temos máis de 7 millóns de euros enterrados nas calles de Vilagarcía en 2 ferros que din que son vías de tren, pero eu tren non vin pasar. ¿Y sabes cuándo se va a mover? ¿Tú sabes cuándo se va a mover? Creo que estamos en un mes. En un mes. Creo que precisamente por este tipo de perspectivas, como ben di o compañeiro, Vilagarcía acabou sendo un camposanto de cartos enterrados que agora só sirve para provocar precisamente accidentes ás bicicletas e non centrar a atención realmente nos sectores productivos que temos. Nós sempre decimos, somos un lugar enormemente afortunado e con moitísima riqueza. Só temos que creer e poñelo a producir. Acabamos de falar do tema do monte, pero e a cultura? A cultura ten que ser o motor económico que poida mover tamén Vilagarcía, cultura e deporte. Estábamos falando de eventos e faime
Bueno, está claro que sí, viñeron eventos, pero tamén marcharon outros. Deixeme recordarlle ao señor alcalde que tristemente deixou marchar, que aquí xusto á entrada vimos A pancarta. a pancarta do Fútbol 7, cando era un evento internacional. Do Fútbol 7 non, eu diría máis, perdona. Arousa Fútbol 7 que se fai en Ribadumia. Eso xa dá moito que decir Efectivamente, da xestión dos eventos. que era Creo que o balance máis que positivo, que o número de eventos que se crearon estes anos supera moitísimos cos que se foron. Non se trata de restar, senón de sumar. O que temos é que engadir, porque o Partido Socialista se ofendeu cando se marchou o Festival do Norte, certo? Pois de igual xeito ten que entender que agora, cando se marcha o Fútbol 7, pois que a nós non entendamos que se deixe escapar. Por outra banda, nós entendemos que sí, hai que desestacionalizar precisamente o turismo, pero para iso hai que poñer en valor o noso patrimonio natural e histórico, coordinalo co resto da comarca, pular por rutas de sendeirismo que sexan realmente funcionais e homologadas, para que poñan tamén pois a Vilagarcía dentro do mapa, recuperar os cursos dos ríos e dos regatos, a memoria histórica. A memoria histórica é algo que pode crear un tecido que vai atraer xente durante todo o ano. Temos moitos recursos, só temos que creer niso e apostar. Bueno, pois a cuestión do turismo é o seguinte argumento que eu tamén quería introducir no debate. Poden ir arrastrando se queren os temas que imos deixando atrás, pero eu preguntolles polas propostas en materia turística. Ben, eu sí, me gustaría comentar unha cousiña antes de falar de turismo, do que se falou xa algo, pero dende logo é fundamental, porque é certo que decía antes que Vilagarcía está moi ben situada xeográficamente, ten boas conexiones, pero se pode mellorar. É dicir, necesitamos desdobrar o Vía La Pontevedra, necesitamos ter enlace directo con Madrid. Necesitamos unha estación intermodal para que os rapaces e rapazas que vayan a estudiar a Santiago de Compostela, por exemplo, e que non son de Vilagarcía, que é estación de todo Salnés, que non é solamente de Vilagarcía, pois cando cheguen teñan un autobús que ellos poda levar ás súas casas. Dende logo, en materia turística, como para centrar o tema que nos pide, dende logo, temos as ideas moi clariñas, dada a experiencia destes 4 anos como xestores do Concello. Primeiro, como sigo insistindo, en que a nosa cidade sexa cada vez máis atractiva. Despois, apostar, falaba antes a portavoz do BNG, a candidato do BNG, pois de un que marchou, pero insisto, a cantidad de eventos que se crearon durante estes anos, algúns que nos poñen o Clash, por exemplo, é unha referencia internacional e trascende a calquer outro evento que se poda poñer en marcha en valor. E despois, como decía tamén, e me deu tempo a apuntar, coincido tamén que é moi importante apostar por ese turismo cultural, por eso esa insistencia en poñer en marcha Vía Verde, que combinará ese turismo de natureza con pasar con elementos tan importantes como pode ser un xardín de excelencia como é o Pazo de Rubiáns e os elementos que irán vendo ao longo dese camiño, como tamén supuxo un esforzo importante pois facer as excavacións do Castro Alobre a través dun acordo, con eso, poñer en valor o noso patrimonio histórico, o máis importante que temos. Se excavou de acordo coa Deputación de Pontevedra e resultou que cando lle tocou cumplir ao Ministerio, no seu día gobernado polo Partido Popular, sufriu un parón. A ver que agora, Partido Popular en que materia temos de outro turismo. horizonte, pois se retomará. Bueno, primero sorprenderme, ¿no? Pues el interés del turismo del equipo de gobierno en estos momentos es que tener la página web oficial de turismo de Vilagarcía cerrada desde hace año y medio. Ese es el interés que tienen nuestros gobernantes por el turismo en Vilagarcía. Nosotros proponemos también una ruta de senderismo unida con los paseos marítimos, que lo haremos desde el Rial hasta Bamio, para potenciar, como están haciendo concellos vecinos, el Camino de Santiago. Estamos cerca de un año santo. Nos tenemos que multiplicar y promocionar todas las riquezas que tenemos a nuestro alrededor. Vivimos en un paraíso. Por aquí subió el apóstol Santiago, el camino original. Tenemos el único Vía Crucis marítimo fluvial del mundo. Todo eso tenemos que venderlo y tenemos que promocionarlo. La gente no va a venir aquí pues porque les dé la gana, no. La gente vendrá aquí hoy en día, que vivimos en un mundo digital, porque tienen información y necesitan saber
las bondades y las cosas buenas que tenemos aquí en Vilagarcía para que vengan, para que dejen su dinero en el pequeño comercio local, en la hostelería, en los hoteles que tenemos. Somos la tercera ciudad de la provincia y la número 16 en plazas hoteleras. Se nos escapa el dinero. Con todos esos eventos que dicen y otros que se marcharon, la gente al final no tiene dónde quedarse en Vilagarcía y se va a otros pueblos vecinos y se deja el dinero allí. Y se nos escapa el dinero y cada vez están cerrando más comercios. Tenemos que dar un paseo por cualquiera de las calles céntricas de Vilagarcía y cada vez hay más locales vacíos. Y con eso tenemos que acabar y tenemos que apostar fuertemente por el turismo porque es una fuente de ingreso pues muy importante, sin olvidarnos, como bien decía Suso, de las zonas industriales. Bueno, pois imos co candidato precisamente de Vilagarcía en Común. Pois evidentemente empezou por algo que xa se comentou, algo tan sinxelo como unha página de web de turismo que amose, que enseñe, que indique as rutas o que se pode facer en Vilagarcía para que alguén consulte e planifique a súa viaxe a Vilagarcía, pois está sin funcionar, sin rematar. É algo sinxelo, non nos custa demasiado carto, nin temos que encargar proxectos a grandes inxenierías que nos diseñen nada. É unha web que pode estar a cargo do Concello e activa, e non o temos. E leva ano e pico sin funcionar. Pero é certo que temos que traballar en máis cousas. Decía antes o alcalde, fago un pequeno inciso nesto, o desdoblamento da carretera a Pontevedra. Eu creo que se conseguimos que a P9 non sexa de pago, xa temos aí unha boa vía de comunicación, non solamente con Pontevedra, con calquera parte de Galicia, pero xa temos infraestructuras como para estas cousas, non? Entonces, Vilagarcía ten que facer esa aposta polo turismo? Por suposto que sí, pero os eventos a veces non son comparables. A cultura atrae turismo, pero sobre todo atrae o turismo máis próximo, o que non necesita pernoctar, o que vive na nosa contorna a 6, a 5, a 10, a 12 kilómetros e lle interesa algo que facemos e nos ven visitar, disfruta e consume, por suposto. Pero eventos como que se mencionou aquí, que se deixou marchar, porque se deixou marchar a Orosa Fútbol 7, a que se faga en Ribadumia, move centros de persoas que veñen de fora, que se teñen que aloxar, que teñen que comer, cenar e tomar e pasear por nosa vila. Esas cousas que se criticaban a gobernos anteriores do Partido Popular cando se perdía un evento, o Partido Socialista o consinte, o permite, o favorece, digámoslo así, e parece que encima nos fan o favor. Porque É curioso que ninguén se pregunta aquí en este debate, recoñecido polos organizadores, quen propiciou que se reunisen nun edificio da Xunta de Galicia os organizadores nunha institución oficial, nun edificio da Xunta de Galicia, quen foi o que propiciou que ese torneo se marchase ou non. Pero a mí me gustaría... Eu podo contestar, se me deixa. Propizou no goberno de Vilagarcía que a súa deixadez de traballo con esa organización. Non lle bote culpa a terceiros. A culpa é de quen pon trabas e deixadez a hora de organizar e favorecer que as asociacións que traballan por e para Vilagarcía están desatendidas. Non só se marchan grandes eventos. Pregunte onde se vai facer o certame de Vale Regional que fai a Asociación Mar da Arousa. 10 segundos por PSOE, que despois xa ten outra que nemos co bloque. Por moito que repitamos unha cousa non vai a ser certa se é mentira. Dende logo, o traballo feito polo goberno municipal, os diferentes departamentos e concelleiros para consolidar eventos durante estes 4 anos está á vista de todos os vilagarciáns e dende logo son moitísimas as felicitacións que recibe o goberno municipal porque por moito que se queira negar en este debate, eu entendo que se queira negar, pois Vilagarcía volva a tener moito dinamismo nas nosas rúas como hacía moito tempo. Empezo polo dinamismo, porque precisamente hai unha liña da Deputación que se chama Pontegal, a que os concellos se poden adherir, e a mí me gustaría saber por que o Concello de Vilagarcía non solicitou un só euro para esa liña cando podíamos ter todas as parroquias dinamizadas. Por exemplo, por poñer un exemplo, porque falamos de dinamización e ninguén está dicindo que non se fixeran cousas. Claro, fixeronse cousas, pero que se podían ter feitas moitas máis. Ao igual que dende o BNG nos preguntamos, porque como ben sabedes, no seu momento chegamos a acordos nos orzamentos, con 30.000 euros de iniciativas culturais, 20.000 euros para creadores e outras moitas partidas, normalización lingüística, etcétera, que en moitos dos casos, aumento nas entidades culturais, que en moitos dos casos quedaron sen executar. E en outros, como pode ser a recuperación do patrimonio, que, no seu momento se puxeron 50.000 euros en riba da mesa,
que tamén se chegou a un punto no que bueno, pues se fan cambios de finalidade e se inviste noutra cousa. Falaba de investimento no patrimonio na recuperación do Castro Alobre, pero que o Partido Socialista se comprometeu co BNG a que estes 50.000 euros iban a ir para un dos muiños da Ruta do Sordido. Ali podemos ir a día de hoxe e non hai absolutamente nada recuperado. Solamente unha cousiña, agradézolle por suposto ao BNG pois a súa oposición construtiva ao longo destes 4 anos que fomos quen, entre as dúas formacións, evidentemente, de chegar a acordos, de chegar a pactos e a un diálogo e entendementos. É certo que eu estive en todas as conversas, algunha coa actual candidata e outras coa anterior portavoz. A cuantía esta, por exemplo, que se fala que estaba reservada para a conservación e mellora do patrimonio, sempre se falou de outro muiño, que o muiño do Parque da Coca, que o Parque da Coca estaba con 105.000 euros. E falado cos propietarios. Eu creo que hai unha partida de 105.000 euros para o Parque da Coca. Esta é unha partida distinta. Eu creo que foi que a relación e o diálogo que tivo con o BNG, co Partido Socialista, pois frutificou dende logo en unha gran legislatura, no que se sacaron moitos proxectos adiante. É unha pena que ese diálogo non se conseguira con todas as formacións, pero dende logo, para non desviar, que estamos todavía no bloque de economía e de emprego, dende logo, é vital, eu lle propoño a todas as formacións, unha vez que pasemos este 26 de maio, que fagamos un pacto entre todas as formacións que queramos defender a Vilagarcía para reclamar aquelas cousas que consideremos fundamentais, como pode ser a alta velocidade, como poden ser mellorar as nosas conexións por vía terrestre, ou esa estación intermodal que a Xunta de Galicia non é que este negando ao goberno de Vilagarcía, senón que está negando aos vilagarciáns. De igual xeito, lle pediría tamén que entón tamén faga o mesmo coa tarifa eléctrica, que no 2015 votaron a favor e no 2018, como cambiou o goberno do Estado, tiveron as súas dúbidas e se puxeron de perfil. Non é certo, sempre fomos... É certo, e están as actas dos plenos que calquera dos veciños e das veciñas poden consultar, como no 2015 levou unha ACIGA e no 2018 levou unha esta que aquí está falando hoxe, en novembro, e o Partido Socialista non a apoiou. 10 segundos. Non máis. Ben, sigo insistindo en que vamos polo bo camiño, non podemos estar conformes, temos que xerar emprego, pero as vías son claras, potenciar o noso turismo, ter máis solo industrial, bonificacións e axudas directas como se deron as instalacións ás empresas e mellorar as conexións que ten Vilagarcía. Bueno, vou tirar agora de hemeroteca. Nos 3 últimos exercicios a débeda do Concello reduciuse máis da metade con respecto ao ano anterior, precisamente sobre as contas municipais, sobre a saúde dos cartos dos que dispón o Concello. Vou preguntar ao candidato do Partido Popular a ver como valora el as contas locais. Bien, a mí todo lo que sea reducir deuda me parece estupendo porque es bueno para el Concello. Esto, si no me equivoco, viene de un plan de ajustes propuesto por el Partido Popular. Ahora, a mí lo que me sorprende es que se salga presumiendo que tenemos un superávit de 2 millones de euros. Yo no sé si somos una empresa privada en la que al final nos van a repartir dividendos entre todos los ciudadanos, o esos 2 millones de euros se podrían haber gastado, invertido en mejoras para todos nuestros vecinos. Eso es que es algo increíble que se presuma de que beneficio de 2 millones de euros y después tenemos vecinos a los que no les llega el alcantarillado. Esto es incomprensible. Bueno, pues imos con Vilagarcía en común. Bueno, é certo que se reduce a deuda, unha boa parte pola sinerxia normal de calquera contrato de préstamo, que vai baixando según pasan as súas cuotas, e outra boa parte porque a lei que aprobou ese galego que tanto fixo polo emprego, tamén obriga a que o superávit se destine de forma automática e sin outra posibilidade a que se amortice esa débeda. Pero é certo que esa débeda non se produce, a noso entender, dunha boa xestión, onde se xeneran aforros ou onde se fan máis cousas con menos cartos, non. Se produce porque se deixan de facer cousas, esa é a parte que está mal de todo isto. A execución dos diversos orzamentos municipais, como ben apuntaba a candidata do BNG, incluso con acordo con eles, non se chegaron a executar, e son cousas que se quedaron sin facer, e cousas, en algún caso, moi necesarias, outras non tan necesarias, pero tamén podían considerarse importantes. Imos coa candidata do BNG. Ben, pois, lóxicamente, nós estamos plenamente de acordo en que un concello teña superávit non quere decir
que fora boa xestión, máis cando hai tantas necesidades non só de saneamento, sino outras moitas de, bueno, nas parroquias que todos e todas coñecemos, e máis cando se deixan, principalmente, pois, dende o noso punto de vista, pois, partidas que foron pactadas e acordadas e coas que nós tiñamos unha representación a que debíamos unha resposta, non? Isto é como en calquera familia, se eu debo cartos, inda que eu quede sin cobrar, ao veciño voullos a dar, non? Pois nós nese sentido nos sentimos un pouco, lóxicamente, defraudados, porque entendemos que as primeiras partidas que se tiñan que ter executado eran as do BNG, precisamente por facilitar ese apoio aos orzamentos, e que partidas que quedaran sin executar de saneamento, de cultura, do rural, e demais quedaran cando hai tanto por facer, pois lóxicamente non nos parece boa xestión. 60 segundos. Ben, eu entendo que aquí, como o único que tivo a responsabilidade de xestionar o Concello, pois, evidentemente, como é lóxico, o actual equipo de goberno, pois, non falásemos as suficientes veces, ao mellor, cos servicios municipais, cos servicios de intervención, no que se establecen términos como teito de gasto, no que xa estábamos ao límite. Eu quero decir que era a excusa anterior do Partido Popular de sempre de non podíamos facer nada por a herdanza recibida. Esta foi a herdanza recibida do Partido Socialista, 12,5 millóns de débeda. Isto como vai a quedar agora as contas do Concello. Non estou de acordo, por suposto, non podo estar de acordo, porque foi unha gran xestión, neste caso, o Servicio de Facenda, dos técnicos municipais, era a Concelleira de Facenda. Da boa xestión por parte do Concello, porque se fixeron esforzos en servicios que non se facía o suficiente fincapé. Por exemplo, por poñer o exemplo, un servicio de recaudación en vía executiva o suficientemente eficiente que lle exixise as inmobiliarias, os bancos, propietarios de pisos, que contribuísen, aportasen os mesmos impostos que pagan os restos dos cidadáns, e baixando o tipo impositivo do IBI a todos os cidadáns. Publicidade, e estamos de volta agora mesmo aquí no Contrastes Vilagarcía. Última parte deste Contrastes Vilagarcía que lles ofrecemos esta noite aquí en Canal Rías Baixas, xa moi preto desa cita electoral do vindeiro domingo. Imos agora a falar de moitos asuntos que de seguro interesan e moitos veciños e as veciñas do Concello de Vilagarcía, e comezamos falando das políticas sociais, das políticas de benestar. Ten a palabra o candidato de Vilagarcía en Común e pregúntolle polas iniciativas que vostede levaría a cabo se fose o seguinte alcalde do Concello. Evidentemente, o primeiro que desexaría calquera que mira ou xestiona o benestar das persoas é que os servicios sociais non fixeran falta, que foran cada vez a menos, e supoño que eso vai ser compartido por todos os candidatos. Pero é certo que o dato se apuntaba ao principio por parte do alcalde, que hai unha inversión importante en servicios sociais porque algo está fallando en Vilagarcía. Evidentemente, todo o que vimos falando en todo este tempo de iniciativas para que o emprego se instale en Vilagarcía, para que apostemos polos propios nosos sectores, teñen que axudar a que eses servicios sociais cada vez faga menos falla no tocante á parte económica. Pero temos outros servicios que prestar cando as persoas chegan a certa idade ou padecen certas enfermedades que temos que complementar. E aí se pode facer moito, e moito máis do que se está facendo. Falamos fai un momentiño de xestión, de boa xestión que provoca aforros. Se de verdade o objetivo do goberno municipal fora xenerar aforros cos cartos que temos, pois estaríamos facendo xestión directa dos servicios públicos que prestamos, moitos delos con moito tinte social, como por exemplo o que recentemente se levou ao pleno para sacar, e que nestes días se están levando adiante as mesas de contratación para o Servicio de Axuda ao Fogar. Servicio de Axuda ao Fogar, os grupos que estamos dentro de Vilagarcía en Común, Esquerda Unida, e somos maioría, xa manifestamos que non nos gustaba o planteamento que estaba facendo. Os servicios públicos vanse prestar mellor, máis eficientemente, garantindo dereitos laborais e garantindo tamén a atención, se se fan con xestión pública directa, e vai a forrar cartos. Non digo para guardarlos, non digo para darlos ao banco como nos obligan as leyes que aprobou o Partido Popular dende Madrid, o digo para reinvertir e seguir investindo sobre os propios servicios sociais. A axuda no fogar en Vilagarcía en 5 anos, se se pasa a xestión directa, nos aforra algo máis de 1.200.000 euros. Si facemos o mismo co servicio de limpeza en edificios municipais, que está pendente de que se pospuso para o seguinte mandato, podemos aforrar entre 700 e 800.000 euros en 4 anos. Por lo tanto, si sumamos todo eso, podemos reinvertilo en dar máis horas de axuda no fogar, porque fan falla. As poucas horas de atención que se recibe a xente non son suficientes para as familias, hai que desafogar ese esforzo que fan. Por lo tanto, ese é o esforzo que temos que facer na xestión pública. Ben, concordo plenamente en que
Bueno, a principal fonte dos servicios sociais deberá ser o emprego, precisamente para evitalos, non? Pero sabemos todos que a realidade é outra e que hai moitos servizos que, a pesar diso, sí que se poden dar e se deben dar. Precisamente por iso, tamén este grupo, neste mandato, concordou co Partido Socialista unhas bolsas para axuda a pago do IBI de 90.000 euros, coas que se comprometeu, incluso, que se fora necesario mandar unha comunicación a cada unha das vivendas o goberno socialista, e que, sorprendentemente, nin a propia empresa que fixo a atención á veciñanza cando foi a revisión catastral, por certo, revisión catastral pulada polo Partido Popular, que deixou os veciños atafegados co pago do IBI, non sabía a existencia desta bolsa de 90.000 euros, porque eu mesma como usuaria fun a que tiven que informar a esta empresa, máis a determinados usuarios, pois que cadraron comigo nese momento. Por outra parte, decirlle que a rebaixa do IBI sí que é certo, pero que foi este grupo que conseguiu precisamente o 0,54 no rural, porque o Partido Socialista quería deixalo 0,60, e foi coa nosa existencia que se chegou ao acordo de baixalo 0,54. Pedimos aumento nas becas de estudo, pedimos a colaboración, un convenio bianual coa Residencia para a Discapacidade Intelectual, que entendemos que partamos da base de que ten que ser a Xunta que asuma as competencias, igual que deberá asumir a competencia de centros de día, que é unha demanda social que temos e que deberá poñer en riba da mesa, non? Igual que pode ser outro servizo imprescindible e necesario a Gardería Municipal, que leva 20 anos con un convenio obsoleto que vai a rematar en agosto e que veremos como se vai a prorrogar, igual que pasou co da piscina municipal ou con outros. Partido Socialista. Ben, eu quería puntualizar solamente unha das cousas que dixo o candidato de Esquerda Unida. É certo que a ninguén lle gustaría que houbera usuarios dos servicios sociais, pero eso se dá por desgracia, en toda Galicia e en toda España. A diferencia é que no noso Concello de Vilagarcía os servicios sociais funcionan moi ben. Esa diferencia entre o noso Concello e outros. E, dende logo, se fixe un esforzo moi importante ao longo destes 4 anos para aumentar, porque sabíamos que hai xente pasando unha situación de necesidade, e por eso se incrementou un 90% o orzamento en servicios sociais. Pasamos de 1 millón e pico no 2015 a ahora casi 2 millóns de euros. Eso, a mí me gusta poñerlle nome esas cousas. Apuntaba algunha das cousas a candidata do BNG, eso para que deu? Pois para que por primeira vez rapaces e rapazas de Vilagarcía tuveran unha axuda de becas de estudios de 80.000 euros, fruto tamén das negociacións con outras formacións políticas, neste caso co BNG, pero sabemos que non era unha axuda extraordinaria, eran 400 euros, pero 325 rapaces de Vilagarcía ao ano se beneficiaban desa axuda. Se aumentou un 60% persoal, pasábamos dunha educadora social a ter 3, que é moi importante, reforzar os nosos servicios de persoal para disminuir esas listas de espera, na que son especialistas ou a Xunta de Galicia na sanidade pública. Se incrementou, non teño que tamén que discrepar co candidato de Vilagarcía en Común, porque o número non é que se aumentaron un pouquiño de horas, é que o número de horas que se aumentaron a axuda no fogar foi tamén un 90% das horas de axuda do fogar, facendo un esforzo... Porque digo que se podían facer máis. Unha cousa é falar desde fora, eu lles invito a que falen, máis xa yo dixen durante toda a legislatura, a que falen cos profesionais, os profesionais que están ao servicio de todos os, non solamente o goberno municipal, senón de toda a oposición tamén, para ver a opinión do esforzo que se está facendo en servicios sociais. Yo quiero empezar diciendo que me parece estupendo el pictograma que sacó anteriormente el señor Varela, pero es que falta la etapa anterior de cómo recibió el Partido Popular el desastre del bipartido del PSOE y del BNG. Con esto quiero decir que nosotros en la política social lo que hay que hacer es una reducción de plazos en la ayuda de emergencia. Desde luego que desde el ayuntamiento se está haciendo mucho esfuerzo, pero eso no llega, porque hay unos trámites administrativos tan grandes que al final quien saca las castañas del fuego son las ONGs como Cruz Roja, como Cáritas, como Amigos de Galicia. Apostamos por recursos para el tercer plan de igualdad y medidas para la seguridad de las mujeres, pictogramas en todos los que está aprobado en pleno
y que llevan sin hacerlo, en todos los espacios municipales, apoyo en las actividades deportivas para personas con necesidades específicas y un plan de eliminación de barreras arquitectónicas que es por lei e que el Concello non lo cumple. Bueno, pois a todas estas cuestións que estamos a debater vou engadir eu máis asuntos, a cuestión da demografía e tamén a cuestión da atención ás partes máis rurais do municipio. Xa víamos ao comezo, Vilagarcía é un concello con moitas parroquias que tamén teñen as súas necesidades. Imos con Vilagarcía en Común. Pois Vilagarcía ten moitas parroquias, ten 37.700 habitantes neste momento, sigue estando por debaixo do que xa estivo no seu momento, que estaba cerca dos 40.000, por lo tanto temos un indicador de que Vilagarcía de momento non sigue sendo unha Vilagarcía na que moita xente poda planificar o seu futuro. É certo que en demografía propiamente dito, a mellor as medidas veñen máis pensadas a niveis estatais autonómicos que se poden fomentar, non? O Concello si pode traballar nas liñas que xa vimos comentando, o facer a vila unha vila na que haxa futuro, onde ninguén teña que marchar dela se non quere. Para eso temos que ter traballo, temos que ter plans de vivenda para que a nosa mocidade poda chegar a independizarse, non temos bolsas de vivenda no alugueiro social que pertencen ao Concello, hai moi pouco en Vilagarcía de outras administracións e, por tanto, aí hai bastante polo que podemos axudar as persoas. Cando falamos de xestionar, por facer un inciso anterior, aumento de horas, non digo que non se aumentaran no segundo pliego, no que sale o concurso, sino que co aforro que se fai da xestión directa se poden dar aumentar horas. Xa sei o que se nos ven dicindo antes de 4 anos, que xa o temos falado, de que non se pode, de que hai moitas trabas, pero é que noutros concellos puideron, e, polo tanto, queremos tamén que eses modelos se apliquen en Vilagarcía. Vilagarcía ten moito rural para traballar, ten moito rural que está abandonado, que se sinta abandonado, e se sinta abandonado de forma sistemática. Goberne quen goberne, gobernou o PSOE, gobernou o PP, volveu a gobernar o PSOE, e a sensación do rural non cambia. Hai cidadáns de segunda e cidadáns de primeira. Hai que tratar a todo o mundo por igual, viva donde viva, e incluso en pequenos detalles como o transporte público se notan as diferencias. Non lle custa o mesmo a unha persoa que vive no centro de Vilagarcía ir ao Hospital de Salnés que a alguén que vive en calquera das parroquias. Custalle o doble, eso temos que acabar. Primeiro temos que ter tarifas que sexan máis asequibles e que calquera persoa viva onde viva teña o mesmo trato. E eu, co mesmo coste, dende Fontecarmoa, dende Bamio, dende Aralde, teño que chegar ao Hospital de Salnés cos mesmos costes, se non hai discriminación en función do lugar de Vilagarcía no que vivas. Vale, vou empezar polo final, porque tamén me gustaría recordarlle ao compañeiro do En Común que fala de cidadáns de primeira e de segunda, e nós tivemos esa sensación un pouco cando nas mesas de negociacións, por exemplo, a retirada dos nomes da memoria histórica, se falaban de rúas que non eran axeitadas para determinados. Nos entendemos que unha rúa é General Llagüe ou outra que se lle quería poñer o nome de Pando ou Paracha. Ese é o mesmo discurso que fai o goberno. Non é o mesmo discurso. Ese non é o noso argumentario. Está facendo vostede o argumentario que facía o goberno. Pero que cando no momento en que non se quere sacar unha rúa que pon General Llagüe. Sí que se quere sacar. Quen di que non quere sacar? Non a quere sacar, que non a saca, que ten a capacidade de sacalo, que non quere sacar. Lóxicamente, a responsabilidade do goberno, porque eles teñen a capacidade de poder facelo, e non entrar nesas cuestións de si prefiro esta ou prefiro aquela. No, pero que sigue existindo algo que non é certo. Nós entendemos que a memoria histórica non pode ter nin primeiras nin segundas, que a simboloxía franquista ten que desaparecer do rueiro xa, sin miramentos. Por outra banda, falaba o compañeiro do... Me gustaría explicar isto antes de poder continuar. Gustaríame 20 segundos, 10. Bueno, eso non é verdade, nos propusemos nomes para todos lados e nos dá igual o sitio que se poña. O que decimos é que hai lugares onde se poden poñer nomes máis axeitados á súa poboación, xente que se identifique co nome que se pon. Non nos temos rúas de primeiro, que dimos nomes para General Llagüe, o pasa que non se cambian, por certo. Creo que vostedes gobernaron nunha época na que se pudo cambiar tamén e non se cambiou. Ahora dicir que culpa dos que estamos no lado é moi... Claro, nós porque gobernamos os. Bueno, non, pero estaban no goberno. Quería seguir, continuar, porque me fai gracia as medidas que ten aquí o Partido Popular a favor das mulleres, cando ano tras ano no pleno da corporación votan en contra do manifesto do 8 de marzo. É increíble. Isto é algo que me sorprende poderosamente. E despois gustaríame falar do rural. Eu entendo que, igual, esta é unha foto desta semana repartindo, como podedes ver. Isto é un poste da luz a 1,5 km do centro de Vilagarcía, no medio dunha pista. Pois preguntámoslle ao candidato á reelección pola atención ao rural.
Fácil explicar de todas formas así rapidiño esa foto, cando se retranque un muro despois convencer a Fenosa para que retranque o poste inmediatamente costa moito, eso sabemos os que tivemos a responsabilidade de xestionar. Eu diría que temos unha percepción totalmente diferente ao que están transmitindo aquí a oposición do que nos están manifestando os veciños do rural en todas as visitas e o que se fixo durante estes 4 anos. Para empezar, as maiores inversións que fixo este goberno municipal durante estes 4 anos, por exemplo, non se fixeron no centro da nosa cidade. A inversión máis cara que se fixo foi a Escola Infantil de Vilaxoán, que, por exemplo, non, pero claro, pero fomos nós, o Concello de Vilagarcía, o que decidía a que se destinaba eses cartos que daba a Deputación, e o que decidimos fora que fora para Vilaxoán, para a Escola Infantil. Por certo, mareando, como sempre, o Partido Popular, que se non lle gustaba o terreo, que se aí non, intentando complicar as cousas. A realidade é que os veciños de Vilaxoán poden conciliar agora mellor porque teñen unha escola infantil. Se puxo en marcha tamén o Plan Madruga. En políticas rurais, decíamos, todos os veciños, é que é tan sinxelo, digo mesmo que decía ao principio, como preguntar aos traballadores municipais, falar cos traballadores municipais das diferentes brigadas de limpeza para que digan, e vos lo poden decir, eles van a continuar, aínda que existan cambios de goberno, para que digan que antes, na anterior etapa, se limpiaba unha vez ao mes cando era festa e agora se vai 4 veces ao ano. 3, perdón, o que se dixo e que se chegará a 4. Se deron axudas tamén, é certo, ás comunidades de montes, fruto dos acordos e as propostas do BNG. Se repuxeron a 1,5 km de tuberías, pero que ademais, eu que me nego ademais a facer esa barreira que se quere facer entre Vilagarcía Centro e Vilagarcía Rural, porque hai cuestións polas que se leva pelexando e non falamos hoxe, por exemplo, aquí deste tema, e o Partido Popular tenía moitas explicacións que dar de por que en Vilagarcía non temos un centro de saúde como merecemos. Pois precisamente a quenda do Partido Popular. No tenemos un centro de salud en estos momentos en Vilagarcía porque el alcalde no lo quiere, así de claro. El consejero de Sanidad le dijo, la comandancia no reúne los requisitos, usted ponga otro espacio, eso es cierto. Estamos acostumbrados a que usted mienta. Por ejemplo, lo que acaba de decir con la escuela infantil de Vilaxoán, ahí estuvo usted diciendo que estaba acabada, rematadamente acabada, y no estaba acabada. Lo vimos absolutamente todos. Es que usted tiene una facilidad para mentir que es algo increíble. Después me encanta escuchar al resto de candidatos, porque al final el tema de los servicios sociales, ojalá desaparecieran, pero eso se consigue con base a trabajos. Nosotros para el rural tenemos pensado crear una concejalía exclusiva para el rural, con fondos propios y personal propios. Existe, pero no funciona, que funcione. ¿Entiendes? Porque al final, por el rural, vayas a donde vayas, de lo que se quejan es del desabandono que hay por parte del concello, por donde existe. No funciona. Las cosas que no funcionan, hay que ponerlas a funcionar y que funcionen. Creación de una app de Vilagarcía verde. A lo mejor también existe, nosotros pensamos que no. En un máximo de 48 horas, todas las incidencias registradas en esta aplicación se derivan al servicio de mantenimiento y serán resueltas en un plazo de 48 o 72 horas. Esto no es algo que nos inventemos nosotros, es algo que está funcionando en otras ciudades y que queremos traer para Vilagarcía, porque al final involucramos a todos los ciudadanos en que sean ojos de todos los problemas o pequeños problemas que tenemos que solucionar. Gustábame esta frase que acaba de decir, involucrar a ciudadanía, porque precisamente quero introducir a cuestión da participación na vida política no Concello, que os veciños e as veciñas de Vilagarcía pois tamén tomen parte non do que acontece dentro da Casa do Concello. Introduzo este tema e tamén a cuestión da transparencia. Cando queira. Ben, pois, dende o BNG entendemos que a participación ten que ser aberta, por iso tamén estivemos traballando no regulamento dun Consello de Cultura que non se sacou, non sabemos ainda por qué, que non se chegou a chegar a un acordo para poñelo en funcionamento, igual que no seu día se aprobou e se deixou nun caixón tanto o Partido Popular como o Partido Socialista o do Consello Veciñal, que onde estarían representados todos e cada un dos colectivos das distintas parroquias e dos distintos lugares, e igual como fixemos a proposta de que
un concelleiro e concelleira ou alcalde ou alcaldesa estivera de xeito periódico nas distintas parroquias, porque a maneira máis fiable e máis factible de que os veciños poidan chegar é precisamente na proximidade, e nós entendemos que, ademais das plataformas que ten que ofrecer de xeito virtual, de xeito telemático, tamén ten que ser unha institución próxima ao cidadán e aos veciños e ás veciñas, e que eles poidan ser, en primeira persoa, os que demanden. E me fai moita gracia que sexa precisamente o Partido Popular o que agora queira facer unha concellería, cando no 2015 pasou por Bamio, por exemplo, prometendo unhas beirarrúas rematadas ata o final polo lado de Abalo, ou cara ao outro lado, con non sei cantos metros, con non sei cantos aparcamentos, e agora o único que temos é unha situación de illamento con sinais no medio das beirarrúas, sin accesibilidade e coa xente xogándose a vida cada vez que quere sair da parroquia. Quiero matizar tus palabras. Yo llevo desde el 2017 y yo me hago cargo de lo que yo prometo, ¿vale? O sea, porque que non con eso te representa lo digo ningún todo. así. Imos agora coa participación co Partido Socialista. Otros, a lo mejor no representa lo que yo vaya a prometer. Aclarar dúas cousiñas. Primeiro, da igual que vostede sexa novo, a responsabilidade do Partido Popular é unha carretera autonómica que ten unha débeda histórica cos veciños de Bamio de poñer unhas beirarrúas. Cando gobernou o Partido Socialista, co BNG se puxo parte, agora que vostedes tiñan esa responsabilidade porque gobernan a Xunta de Galicia non o fixeron. Segundo, respecto ao centro de saúde, a realidade é que no seu día, cando o presidente do Porto era un anterior alcalde socialista, Javier Gago, a alcaldesa Dolores García e a Consellería de Sanidade estaba dirixida polo Partido Socialista, se firma un protocolo poñendo a disposición do centro de saúde esos terreos da comandancia. E resulta que agora non se pode por falta de vontade política. E non é certo que a Consellería dixera que ese terreo non vale. O que dixo é que quería que o edificio non lle valía, e nos dixemos que estábamos dispostos a costear a demolición e que despois que había que chegar a un acordo porque o terreo tiña que ser libre de cargas e gravames. E pertenecía ao Porto. Lo que tenías que haber hecho era hablar con la autoridad portuaria y después. No hay un protocolo, hay un convenio en vigor firmado por Javier Gago y por Manolo Bouzas, en el cual se hace toda la ordenación de la fachada marítima de Vilagarcía y se incluye una parcela hotelera que tú no quieres cumplir y que la has convertido en zona verde y que han mandado un recurso del PSOE, de Puertos del Estado y del Ministerio de Fomento. Vostede, como sempre, como fixo outro día, en vez de tratar de defender os intereses dos vilagarciáns que non queren, por moito que se empeñen, que poñan máis barreiras ao mar, vai a volver a exercer de agente inmobiliario el puerto es de los vilagarcianos, te lo vuelvo a decir como te lo dije el otro día. El puerto genera 965 puestos de trabajo directos, 2.500 indirectos e cerca de 5.000 inducidos. Vexo que non queren falar de participación, preguntalle por participación, pero que xa esgotou o seu tempo, e ademais que estedes no tempo. Pregunto yo, candidato do PP, a ver se teño máis sorte sobre a cuestión da participación. Sobre la cuestión de la participación, pues mira, yo creo que la mejor participación posible es que el alcalde cada 15 días visite una parroquia y se reúna con los vecinos. Yo creo que hay que estar en contacto con los vecinos. Y aquí quiero decir que esto no son promesas que lanzo aquí al aire. Yo mañana voy a ir a firmar ante notario todo lo que llevo o las principales medidas que llevo en el programa, y en el caso de no cumplirlas en un 80%, que sería un notable o sobresaliente, automáticamente no me presentaría a las siguientes elecciones. Cosa que el señor Varela, que tenemos aquí delante, que ha incumplido, no sé, 15, 20 cosas que llevaba en su programa, pues no se podría presentar en estos momentos. Yo mañana lo voy a firmar ante notario y lo que prometo lo voy a cumplir. Muy bien, pues Vilagarcía en Común. Bueno, participación, sabemos que a participación al final dirímese en temas estruturais, onde queda demostrado ademais que a participación non interesa porque non queren escoitar a xente, non se quere dar cancha, espazos a asociacións veciñais que representan a colectivos. Porque acabamos de quedar claro, a nós polo menos, de que a culpa de que non teñamos un centro de saúde dende fai 12 anos que é necesario é de uns e outro di que do outro, pero o certo é que dos dous. Porque cando se entenden nas mesmas siglas, e cando discrepan con siglas diferentes. Entonces é a forma de facer política antepoñendo as siglas
ás necesidades reais dun pobo, por moito que logo se diga, porque como ben dixo o alcalde ao principio, en alusións a outras intervencións da oposición, por moito que se repita 1000 veces, non é verdade. As verdades son as que se ven, as que se palpan. E aquí o que se ve e o que se palpa é que de fai 12 anos temos un problema cun centro de saúde. Uns porque utilizan de forma partidista os recursos que son de todos, porque os edificios son de todos, e outros porque non argumentan plans B. Vilagarcía en Común ten plan B, vamos a buscar outra ubicación. É certo que pelexaremos para ter ese edificio tamén para outros servicios, pero de outra maneira, pero outros están preocupados polo hotel para Vilagarcía. Creo que ao final Vilagarcía, por uns e por outros, sin servicios e sin hotel. Participación, Consello Veciñal, Consello da Cultura, que temos aprobado por iniciativa dunha moción da Esquerda Unida de varios anos, e que non se dá posto en marcha porque non interesa escoitar os colectivos. Esa é a realidade. Apostemos pola participación rural tamén, pero asociacións que xa representan a barrios colectivos. Quero dicirlles que vamos facer agora unha rolda rápida, pouco máis de 30 segundos por formación política para rematar con esta cuestión da participación e tamén da transparencia. Comezamos polo BNG e despois o PSOE. Reitero que nos seguimos apostando por ese Consello Veciñal que hai que poñer en valor. Recordarlle que antes da iniciativa de Esquerda Unida xa houbo antes anteriores outras do Bloque Nacionalista Galego. Nos xuntamos cos colectivos culturais que foron os que xa redactamos no seu día o regulamento dos centros e puxemos enriba da mesa nas negociacións cos outros partidos e, bueno, pois por diferentes razóns sigue sen estar aprobado. 30 segundos para o Partido Socialista. É unha pena non ter máis tempo para seguir falando do centro de saúde, pero sí, falando de participación é falar continuamente coas asociacións de veciños. Participación é haber falado con máis de 7.000 ou haber atendido máis de 7.000 veciños durante estes 4 anos. Participación é que o resto das formacións políticas, algunhas polo menos, houvesen acudido a reunirse coas asociacións de veciños durante estes 4 anos e non a última hora, no último minuto. Dende logo, as portas do Concello, a diferencia do que facía o goberno anterior, pois estiveron abertas estes 4 anos e se atendeu a todo o mundo. 30 segundos, Partido Popular. La Asociación de Jóvenes Empresarios de Pontevedra llevan 2 años intentando estar con el alcalde y no los ha recibido. Esas son las puertas abiertas que tiene el señor Varela. Transparencia, la mayor transparencia que se le puede pedir a un alcalde es que siempre le diga la verdad a los vecinos y que no mienta. Lo primero que hizo el señor Varela es reconocer públicamente que había mentido. Aquí lo puede, tuvieron unas negociaciones con Izquierda Unida, no llegaron a acuerdos por el tema de los sueldos y al final sí que llegaron con el PP, pero se tuvieron que bajar los pantalones y reconocer que había mentido. 30 segundos, Vilagarcía en Común. Curiosa esa valoración que fai do acordo que chega o PP e o PSOE, porque tamén o beneficiado foi o PP, tamén levou salarios que, por certo, foron outros empleos que creou o goberno na máis chegar a este mandato. De todas formas, en participación, insistimos no mesmo que decía candidato a Benega, Consello Veciñal, Consello da Cultura e todo o mundo a aportar e a traballar por Vilagarcía, e en canto a transparencia, por suposto que ten que estar todo aberto, todo ser coñecido, nos comprometemos a que as axendas dos concellos van a estar disponibles para que as persoas sepan que fan aos seus representantes. E fago unha pregunta aos 3 que me acompañan neste debate. Dos 3 que nos acompañan neste debate hoxe, o único que cumpriu, os únicos grupos municipais que cumpriron cun compromiso de rendir contas sobre os cartos que reciben os grupos municipais foron Somos Maioría e Esquerda Unida. Gustaríame que os demais, xa que falamos de transparencia, foran, como mínimo, igual de transparentes. Bueno, pois agora chega o momento no que cada un de vostedes se vai ter que dirixir de novo aos seus veciños e as súas veciñas para lanzar a derradeira mensaxe e o minuto final. Aproveiten ese tempo pois para transmitir ao seu electorado pois a derradeira mensaxe que queiran lanzar nesta noite. Imos comezar pola candidata do Bloque Nacionalista Galego. Quero lles lembrar, ademais, que non poden facer alusións nin ningún tipo de crítica aos seus adversarios, tanto os aquí presentes como os que están ausentes. 60 segundos, aquela cámara. Ben, pois dende o BNG levamos moito tempo dicindo que somos un concello estratégicamente situado no que respecta a vías de comunicación e a recursos. Contamos coa ría máis grande e productiva do mundo, cun sector crucial para potenciar o marisqueo, cunha extensión de algo máis de 1000 hectáreas de monte mancomunado por poñer a producir, e unhas comunidades de montes dispostas a facelo, só hai que tenderlles a man. Queremos unha vila amable e respetuosa, coas persoas e co medio ambiente, onde a cultura e o deporte sexan o motor fundamental. Unha vila comunicada e conectada entre as distintas parroquias e co resto da comarca do país. Un concello participativo e con confianza e autoestima. En definitiva, que ao igual que vimos dicindo
unha vila avanzada e de futuro e innovadora, que ao igual dos restos dos concellos dos BNG lle ensine ao mundo o que somos capaces de facer cando creemos en nós mesmos. Para iso, pido vos co 26 de maio enchades as urnas de votos ao BNG. Grazas, señora Veloso. Minuto final para o candidato de Vilagarcía en Común, 60 segundos, saque la cámara. Vilagarcía en Común concurre a estas eleccións como exemplo de suma de participación. Sumamos a experiencia destes últimos 4 anos de mandato de dúas forzas que están representadas, Esquerda Unida somos maioría, a que se une moita xente, tamén con experiencia en representación pública e con unha inquedanza, que Vilagarcía non se resigne, que non nos resignemos a ser unha vila dormitorio, que non nos resignemos a solamente depender de que sexamos capaces de que a xente veña a visitarnos nas épocas de verán. Unha vila ten que ser dinámica, ten que proporcionar grado de benestar aos seus veciños e veciñas, proxectos de futuro realizables, que ninguén se vexa na obligación de abandonar Vilagarcía se é que non quere facelo. Benestar que temos que aportar dende o Concello, dende a Administración Pública, para cubrir aquelas eivas que, como representantes noutros eidos, non nos están prestando. Falamos moitas veces da Constitución cando temos que falar de independencia, pero nos olvidamos de que hai que falar de traballo digno e de vivenda digna para todos e para todas. Cando non chegamos os representantes públicos a facer eso, temos que compensar. Grazas, señor López. Rematou xa o seu tempo, tan só son 60 segundos, outros tantos para o candidato do Partido Popular. El mundo está lleno de proyectos realizables. Hemos de mirar para el futuro de nuestros hijos, de nuestros nietos, de nuestros hermanos, familia. Nosotros lo hacemos con el proyecto Compostela 2021 en su primera fase, que no lleva ni norias, ni grandes hoteles, ni nada. Una apuesta clara para darle a Vilagarcía el cambio que necesita. Con este proyecto se generan muchos puestos de trabajo y sobre todo riqueza para el pequeño comercio local, para los placeros, hostelería, hoteles y en definitiva para toda Vilagarcía. Este proyecto lo ha podido abanderar cualquier partido, pero nadie se atrevió. Nosotros sí. No hay que ser hipócritas porque el proyecto es muy bueno y lo mejor sin coste para los ciudadanos. En estas elecciones ya no se trata de votar a un partido u otro, se trata de votar por un proyecto que puede poner otra vez a Vilagarcía como referente para toda Galicia. Y lo mejor, generará muchos puestos de trabajo. Por ello les pido su voto. Tenemos una oportunidad histórica que no podemos dejar escapar. Muchas gracias y buenas noches. Gracias, señor Gallego. Minuto final para o candidato á reelección polo Partido Socialista, por diante 60 segundos, saque la cámara. Me ben, boas noites. A pregunta é sinxela, o que lle pido aos vilagarciáns é que pensen se a Vilagarcía de hoxe avanzou, se a Vilagarcía de hoxe progresou, se temos máis servicios, se temos máis espacios, se podemos disfrutar máis do noso tempo. A resposta é que sí que avanzou, pero quedan moitos retos por facer e entre todos conseguiremos unha Vilagarcía para vivir mellor. Por eso os pido a confianza para que Vilagarcía continúe progresando, votado o Partido Socialista. Grazas, señor Varela, e grazas aos 4 por participar esta noite neste debate electoral organizado por Canal Rías Baixas, sorte o vindeiro domingo. Así poñemos o punto final a este contrastes que dedicamos ao Concello de Vilagarcía e tan só nos quedan 2 debates para chegar ao final, a ese final co Concello de Pontevedra. Mañá mércores será o Concello de Ribeiro que protagonice este programa e o xoves, como lles digo, veremos o punto final, o broche de ouro a estes contrastes electorais coa visita dos 5 candidatos do Concello de Pontevedra. Quero lembrar que o vindeiro domingo xa estamos a traballar nun especial electoral, unha noite intensa, unha intensa noite electoral que lles iremos contando aquí en Canal Rías Baixas cun programa en directo que vai arrancar a partir das 8 da tarde e que nos levará a percorrer toda a nosa xeografía na procura dos primeiros datos, dos primeiros resultados e tamén na procura das primeiras reaccións daqueles candidatos que teñan mellor ou peor fortuna. Graciñas, como sempre, pola súa atención. Adeus.